Pa mal, chama moita atención unha cousa, que é unha cousa ben sabida, que hai dos momentos no que unha persona lle dá igual gastar os cartos, cando está moi contenta ou cando está moi necesitada. Tú, se estás de vacacións, estás pasando ben, gastas, se dache igual. Cando estás moi necesitado, gastas o que sea para salir desa situación. Entón, con este tema da lei de netos, hai moita xente que está se lucrando de formas lícitas ou de formas ilícitas, e hai por chamar de alguma forma, hai algunha mafiada curiosa detrás. E nós, por exemplo, desde o archivo, os certificados que van a prácticamente calquera país, co cuño do archivo e a firma do director, é suficiente para que sea válida. Pero en Cuba, por exemplo, de un día para outro, exigíannos que tiña que ir ca firma do vicario. E claro, non sabíamos por qué. Pois resulta que había xente que estaba falsificando certificados, entón, claro, tiñan unha afluencia masiva de certificados que estaban falsificados, entón, tuveron que tomar a decisión de pedir unha certificación por parte tamén do obispado como para dificultar máis ese tipo de falsificacións, porque claro, a min comentoume algunha persona que veu por archivo que algún certificado falsificado cobrábase a 2.000, 3.000 euros, que iso para un cubano pode ser o sueldo de 20 anos. É unha auténtica barbaridade. Entón, claro, ves que moita xente aproveitase desta situación para facer negocio.